Nada, eu nacín en Burela pois a finais dos 80 e vivín nos 90 e nos 2000 na vila e vivín desde distintos ámbitos na miña mocidade como estudante, como deportista, como músico, un pouco a transformación constante que estaba levándose a cabo na vila desde moito antes de que eu chegara. Vivín ali os anos a materialización do modelo Burela como proxecto educativo, aínda que realmente xa estaba andando, o que pasa que ao mellor con un pouco menos de consciencia ou detectando un pouquiño as necesidades. Desde o ano 2006 estou en Compostela, estudei xornalismo na universidade, tamén gaita galega no conservatorio. Esa é a formación principal que exerzo agora mesmo, aínda que recentemente estudei o máster de profesorado. Ali presentei un TFM que estaba baseado na mellora competencial da lingua galega e a lingua portuguesa a un tempo, aproveitando para min evidente para todos, interdependencia lingüística entre as dúas variantes do galego-portugués. Consiste nunha aprendizaxe baseada en proxectos, consistente nun medio de comunicación de centro, que implica principalmente as materias de lingua galega e lingua portuguesa, que fan como un programa conxunto a través desas. O celme desta idea non pode ser outro que o modelo Burela ou o proxecto Neo, tanto na vertente de inclusión educativa, xa que posibilita a inserción de novo alumnado desde a súa lingua de orixe, e tamén para a coordenación interdepartamental no centro, que é algo que detectei que existía case sempre por iniciativas individuais ou por correlacións entre persoas e profesorado, como algo que veña desde a programación inicial do curso. E despois tamén dando cabida á atención á diversidade, sempre desde as distintas variantes da nosa lingua. Ben, claro. Chegaste ao mestrado xa con experiencia como docente. Exactamente. Era unha experiencia non desde o sistema educativo ou desde un ensino regrado, como mestre, quero dicir, non como alumno. Entón, ben, pois cheguei, pois, claro, son ensinos totalmente distintos, digamos, actividades, digamos, extraescolares, sen unha programación propiamente dita, ou unha programación que eu manexo, pero é dedicada ao ensino instrumental, sí que coinciden un pouco